Na primeira parte, aprobación da acta da sesión 13 de maio de 2025. Eso é? María, sí. Venega, sí. A favor. A favor. Aprobado. Segundo punto, aprobación da acta da sesión extraordinaria e urxente do 22 de maio de 2025. Partido Socialista. A favor. Venega. A favor. Aprobada. Dime. Ai, perdón. Si, xa mirei para ese lado e xa vin que... Do mismo. Todos a favor. Terceiro punto. Cambio de titularidade ou renovación de concesións do cemiterio municipal. Hai 4 expedientes, foron á comisión, entendo que non hai ningún problema, pero si o hai. Partido Popular, creo que non. Partido Socialista. Sí, a favor. A favor. Venega. A favor. A favor. Por Viveiro. A favor. Punto cuarto, proposta de alcaldía de declaración de concello emprendedor. Hai unha providencia da alcaldía que data do 20 de marzo de 2025 que di que dado o interese do Concello en declararse Concello emprendedor co obxecto de favorecer a implantación e o funcionamento das iniciativas empresariais en Galicia, con plenas garantías de sustentabilidade económica e co redución das barreiras normativas e administrativas, segundo o disposto no artigo 78 da Lei 9/2021 do 25 de febreiro de simplificación administrativa e de apoio á reactivación económica de Galicia, e tendo en conta que para declararse como tal é preciso, primeiro, a modificación das ordenanzas fiscais reguladoras do imposto sobre bens inmobles, do imposto sobre actividades económicas e, de ser o caso, do imposto sobre construcións, instalacións e obras, nos termos establecidos no artigo 81 da Lei 9/2021 do 25 de febreiro de simplificación administrativa e de apoio á reactivación económica de Galicia. Este punto xa foi aprobado en pleno do 6 de novembro de 2024. En segundo lugar, necesitamos o acordo polo que o Concello se compromete ao establecemento das medidas orientadas ao fomento de implantación e fixación de empresas que se especifican no artigo 80 da Lei 9/2021 do 25 de febreiro de simplificación administrativa e de apoio a esa reactivación económica e que se relacionan a continuación. Son resolver as solicitudes de licencia de obra nas que a persoa solicitante sexa unha empresa ou unha persoa traballadora autónoma e que teñan por obxecto a construción dunha edificación destinada á primeira implantación dunha actividade ou á ampliación das instalacións existentes no prazo máximo de 30 días naturais desde que o Concello dispoña da documentación completa e de todos os informes sectoriais preceptivos. Este prazo reducirase a 15 días naturais no caso das iniciativas empresariais que se marquen dentro dos supostos previstos no artigo 55.2. En segundo lugar, establecer bonificacións nos precios das parcelas do solo empresarial de titularidade municipal, a fin de garantir que estes resulten competitivos. Estas bonificacións poderán variar segundo a zona do territorio onde as mesmas estean situadas. En terceiro lugar, incorporar e ofrecer ás empresas a posibilidade de acudir á figura xurídica do dereito de superficie nos termos regulados no artigo 53.1 do texto refundido da Lei do Solo e Rehabilitación Urbana, aprobado polo Real Decreto Legislativo 7/2015. En cuarto, recoñecer o carácter prioritario nos trámites e a adopción do acordo de tramitación urxente previsto no artigo 44 da Lei 5/2017 de 19 de outubro de fomento da implantación de iniciativas empresariais en Galicia respecto aos procedementos de competencia municipal relacionados coas iniciativas empresariais prioritarias.
Logo, levar a cabo actuacións de revisión do seu marco normativo dirixidas á boa regulación, que inclúe a simplificación da normativa municipal que afecta á implantación das iniciativas empresariais e a eliminación das cargas administrativas innecesarias ou accesorias vinculadas á mesma. Isto é o que traemos como proposta para adoptar ese compromiso de establecer por parte de todos os técnicos, neste caso relacionado coas modificacións das ordenanzas fiscais, e así o contempla a nosa proposta, adoptar o compromiso de establecer esas medidas orientadas ao fomento de implantación e fixación das empresas e acordar esta adhesión como Concello emprendedor. Autorizar esta alcaldía para suscribir cantos documentos sexan necesarios para formalizar esta adhesión e comunicar este acordo á Consellería competente. Partido Socialista. Sí, bueno, nós vamos a votar a favor, como ben dixo a alcaldesa, xa se había tramitado, xa se fixo o primer decreto no 2024, cando se pudo facer, cando tiñamos todos os informes favorables, e, lóxicamente, pois vamos a votar para que se continúe a tramitación. Bloque Nacionalista Galego. Ben, boas. Pois a verdade é que nos sentimos ben satisfeitas de que se dea continuidade aos trámites que foron iniciados polo Bloque, neste sentido para adherirse á rede de concellos emprendedores. Era, como xa se comentou, daquel un requisito fundamental modificar as 3 ordenanzas fiscais e desde o Bloque, cando formamos parte do goberno, foi precisamente o que fixemos, trouxemos a pleno, como xa se dixo en novembro do 24, a modificación destas ordenanzas, introducindo as bonificacións fiscais para aquelas empresas que se instalen no Concello, tamén para aquelas que xeren emprego. Esta proposta, ademais, foi moi ben acollida por toda a corporación que apoiastes de maneira unánime e que desde o Bloque trouxemos a pleno coa antelación suficiente para que pudese ser aprobada a tempo, permitindo así que as bonificacións puderan xa aplicarse desde o inicio do exercicio do 25. Esta adhesión, ademais, permitirá ter unha maior puntuación á hora de conseguir subvencións, facendo que Viveiro sexa máis competitivo fronte a outros concellos, así como lle permitirá ás empresas optar a máis axudas. Por suposto, imos votar a favor de continuar cos trámites que iniciamos. Grazas. Por Viveiro. Non sei se queredes unha segunda rolda ou pasamos a votar. Votamos xa, sí, por unanimidade ou... Sí? Parte declarativa, moción do Grupo de Goberno Partido Popular para instar ao Goberno da Deputación de Lugo a cumprir o compromiso do presidente da Deputación, don José Tomé, en materia de investimentos no Concello de Viveiro por valor de 1 millón de euros. Viveiro é a capital da comarca da Mariña Occidental, o municipio máis poboado de toda a Mariña e o terceiro con máis residentes na provincia de Lugo, con 15.712 habitantes a 1 de xaneiro de 2024. Viveiro concentra tamén importantes servizos para a comarca, conta co Porto de Celeiro, con numerosos atractivos turísticos, tanto naturais e paisaxísticos, como patrimoniais, culturais e históricos, que se suman a importantes tradicións e recoñecementos nacionais e internacionais. Durante as 2 últimas décadas, o desenvolvemento de Viveiro sufriu un estancamento e a situación económica actual do Concello é comprometido debido á xestión dos gobernos de PSOE e Bloque Nacionalista Galego nos últimos anos. Somos coñecedores de que a Diputación de Lugo ten colaborado co Concello de Viveiro, incluso para financiar gastos correntes. Tanto o propio presidente do ente provincial como o PSOE teñen anunciado públicamente compromisos co Concello de Viveiro que en boa parte foron incumpridos. A situación abocou á Corporación Municipal a aprobar unha moción de censura e nesas datas o presidente da Deputación, don José Tomé, desprazouse ao municipio de Viveiro a comprometer un apoio ao Concello cifrado en 1 millón de euros en investimentos. Mais de 3 meses despois, seguen sen chegar aos viveirenses. Entendemos que, por suposto, esa axuda anunciado polo presidente non era para parar unha moción de censura, senón para axudar ao Concello e aos seus veciños.
Non se entendería que prometese o apoio condicionado a se continuaba a señora alcaldesa María Loureiro, porque iso suporía recoñecer que o Goberno da Deputación de Lugo fai un uso sectario ou partidista dos fondos públicos da institución provincial. Por todo o exposto, o Grupo Popular presenta esta seguinte moción. O Pleno de Concello de Viveiro insta ao equipo de goberno da Deputación Provincial a executar o ofrecemento público do presidente da Deputación don José Tomé consistente en investimentos por valor de 1 millón de euros no Concello de Viveiro e garantir que a institución provincial continuará a cumprir coa súa competencia de cooperación cos concellos de menos de 20.000 habitantes, tanto para apoiar ao Concello de Viveiro como aos demais concellos da provincia de Lugo con criterios de transparencia e igualdade. Partido Socialista. Ola, boas tardes a todos e a todas. Viveiro é a comarca da Mariña Occidental, si, é verdade, é o municipio máis poboado de toda a comarca da Mariña e o terceiro da provincia de Lugo. Pero xa o era hai 3 meses, antes da moción de censura, e hai 15 anos tamén, cando reivindicábamos, dentro do goberno municipal, cando a Xunta de Galicia, os seus presidentes, tanto Feijóo como Rueda, non nos recibían en estes 11 anos que levou da alcaldesa, cando tardaban anos en informar os informes do PXO, etc. O Partido Popular estáse dando conta agora. Na exposición de motivos desta moción xa minten. Non é certo que o presidente da Deputación desplazarase a Viveiro a comprometer 1 millón de euros para Viveiro. Xa o dixo o propio presidente na semana pasada, no pleno da Deputación, que estaba a señora alcaldesa, o tenente da alcaldesa e o concelleiro de Obras. O presidente dixo que lle sacara a unha grabación, se era verdad, que dixera literalmente eso que dice a alcaldesa. Vámonos a remontar á moción de censura. Cando por Viveiro replanteou a posibilidade de votarnos fora do goberno a través dunha moción de censura, tivemos un par de reunións con eles, onde se solicitou, entre outras cousas, propostas. Entre esas propostas, o Partido Socialista retomou o acordo inicial que firmáramos para formar goberno e presentamos 4 proxectos, que era a semipeatonalización da travesía, a humanización do muelle, arranxo das pistas rurais, a continuación da segunda fase das beirarrúas de Magazos, que estamos xa rematando a primeira, que tamén foi con fondos da Deputación de Lugo. Estes proxectos que nos propuxamos, lóxicamente, buscábamos financiación, e como todos sabemos que a Xunta para Viveiro nin agua, fomos a buscalos e pretendíamos na Deputación unha vez máis. Proba de que a Xunta nunca contou con Viveiro, é que unha proba de que a Xunta nunca contou con Viveiro foi que nos presupostos de 2025 non contaron con Viveiro para nada. Xa o dice a propia alcaldesa, que este ano pouco se pode facer porque os presupostos da Xunta xa están aprobados. E claro, non contaban en marzo que este ano Viveiro ia ter unha alcaldesa do Partido Popular. Eso foi o que dixo o presidente da Deputación. Foi unha pregunta que lle fixo unha periodista nun medio de comunicación concreto, nin era unha rolda de prensa específica, e comentou que o goberno anterior tiñamos proxectos importantes para Viveiro por un valor de 1 millón de euros. Pero, por outra banda, o Partido Popular tamén se reuniu con Por Viveiro e tamén fixo a súa proposta contando coa Xunta de Galicia. Agora sí que a Xunta de Galicia ia invertir en Viveiro. En esa proposta ia non só o 1 millón de euros que nos propoñíamos, é dicir, esos 4 proxectos, senón que a maiores incluían 5 millón de euros máis, unha aportación do 30% do presuposto do conservatorio, é dicir, 300.000 euros, a licitación da vía de alta capacidade, agilizar os trámites do PXO e a modernización do pabellón, da piscina, do que xa estamos facendo unha parte nosoutros. A reparación do ponte da Carreira e abastecemento de agua de Landrove. Iso reservo a segunda intervención, que pasou o tempo. Bloque Nacionalista Galego. Ben, pois vamos comezar polo principio, porque supoño que serán conscientes do contexto desta moción que están presentando, parte dun argumento que se lles volve en contra. Cito literalmente parte do texto da moción. Non se entendería que prometese o apoio condicionado se continuaba a ser a alcaldesa a señora María Loureiro, porque iso suporía recoñecer que o goberno da Deputación fai un uso sectario ou partidista dos fondos públicos. É ben fácil, vamos aplicar a mesma lógica, cambiamos, sustituímos PSOE por Partido Popular, María Loureiro por Mariña Gueimunde, e cal é o resultado? Pois exactamente o que fixeron vostedes. Un acordo que asinaron entre PP e Por Viveiro,
para darlles á alcaldía a cambio de promesas en investimentos con fondos da Xunta. E compre lembrar neste momento que o Partido Popular non acadou a alcaldía nas urnas, senón cunha moción de censura apoiada por Viveiro, con un documento, como repito, con os investimentos xa clásicos, manidos, non? A variante área redoada, a reforma do Peirao Vello, parque infantil cuberto, plan xeral... Bueno, aquí xa estamos retrocedendo un pouco. Xa saiu o Partido Popular dicindo que non o vían tan claro, pero por Viveiro non dixo nada aínda, punta de lanza, non se pronunciaron, menudo bozal. Ai, esquecíame tamén, Conservatorio, 30% dos orzamentos da Xunta, que eso ten que estar listo para os orzamentos de 2025. Espero que o teñan pechado xa, porque van tarde. Polo tanto, todas estas actuacións, xa non os mencionei todas, claro, estaban previstas para entre o 25 e o 27, con reunións quincenais de seguimento do pacto. Cal é a realidade? A día de hoxe, absolutamente nada cumplido. Ni unha sola licitación, ni un avance, nin rastro desas reunións que ian facer cada 15 días. Polo tanto, chegados a este punto, preguntámonos para que serve este goberno do Partido Popular en Viveiro. A alcaldesa Mariña Gaimunde cobra 60.000 euros ao ano, o que temos por diante son listas interminables de queixas, ningunha xestión nova e mesmo unha parálise total das iniciativas que xa deixamos con un lazo en riba da mesa por parte do anterior goberno. Véxase exemplo do novo contrato de enerxías, ordenanzas de animais, ordenanza de mercados, bases actualizadas de subvencións, todo listo, todo preparado, todo parado. Polo tanto, falando de parado, temos que falar tamén da parálise de por Viveiro, porque antes, cando non gobernaban, estaban constantemente presentando mocións, presentando rogos, explicacións, bloqueaban, pedían transparencia, prazos, avances, respostas públicas, pero agora non se sabe onde está absolutamente ningún dos concelleiros de Por Viveiro. Ningún mísero rogo levan presentado dende febreiro deste ano. Polo tanto, e remato xa, o que queda constatado é que esta moción é simplemente un exercicio de hipocresía política. Acusas ao PSOE de condicionar axudas cando foi o Partido Popular quen asinou un acordo político a cambio da alcaldía. Reclámase transparencia, pero non se publica ningún seguimento do pacto Partido Popular por Viveiro. Pídese apoio para Viveiro, mentre o goberno local non fai absolutamente nada para avanzar nos temas urxentes do municipio. Como decíamos, temos unha alcaldesa que cobra 60.000 euros. Para qué? Para queixarse. Por Viveiro. Ben, perdón. Boa tarde a todas e todos. Bueno, teño unha intervención preparada, pero non sei se empezar polo final. Nós temos a costumbre, sempre tivemos, de que nos primeiros 100 días, nos mandatos que estuvemos, sempre respetamos un pouco o goberno. A partir de aí, empezaremos a presentar o que nos dé a gana, cando nos dé a gana, e na forma que nos dé a gana, porque somos unha organización política libre e sin ataduras que podemos facer o que nos dé a gana, por moito que Miriam Bermúdez quera continuar ou seguir o noso traballo. Vamos a seguir traballando realmente como nos dé a gana e como nos pidan a xente que nos apoia, non como queira o Bloque Nacionalista Galego. E o bozal, pois igual a veces era conveniente pensar o que se dice antes de utilizar algunha que outra expresión neste pleno. Ben, como ben dixo María Loureiro, fixaronos unha proposta durante as negociacións que sí que supoñía 1 millón de euros e realmente nós témola por escrito e condicionaba a que María seguira sendo a alcaldesa de Viveiro. Outra cousa é que agora Miriam utilizaba unha expresión que me gustou porque foi simpática, que era a alcaldesa 60K, lle decía a Mariña Gaimunde. Ahora a asesora 50K de Diputación de Lugo venos dar leccións de que a Diputación non ten que invertir ese 1 millón de euros. Ahora interesanos Viveiro un pouquiño menos porque temos o noso salario xa un pouco máis garantizado. Entón, esa quizás é a realidade, empezamos a falar con toda a claridade. Resulta que este 1 millón de euros era un chantaxe en toda regla ao mesmo nivel que o chantaxe que tantos anos nosotros, todos os que estamos aquí, dixemos de Óscar Rodríguez cando a carretera da Diputación se iba a facer única e exclusivamente se gobernaba o Partido Popular en Viveiro. E foi certo, estuvo paralizada moito tempo, pero ahora, por exemplo, estáse executando tarde, pero estáse executando. Pero bueno, era un chantaxe que utilizamos todos en campaña electoral para decir que o PP non invertía en Viveiro. A cuestión que eu non vou negar é que é unha realidade que non se invirteu durante os últimos anos. Aparte deso, outro día, e vamos a aproveitar este espazo que é o que temos para falar, tanto os concelleiros de Por Viveiro, houve un pleno na Diputación Provincial de Lugo, que nós vamos a calificar de vergoñento.
O nivel político demostrado nese pleno, para min, é o peor da historia democrática da provincia de Lugo. Insultaron gravemente a nosa formación, sen presencia nese órgano para podernos defender. A presidencia da Deputación non chama a orde, e calquera persoa pode dicir o que lle veña en gana, dando un espectáculo lamentable. A xente rise, os diputados insultan a outra formación política, insultan a persoas, dicen o que lles apetece, e os palmeros, porque ao final non sodes máis que outra cousa, os que estades na Deputación de Lugo aplaudindo ali, máis que palmeros, aplauden e rinse. E dicen, ai, que simpáticos somos. Deberíamos dar vergonza a imaxe que estáis dando a democracia, tanto ao Partido Socialista como ao BNG, aos seus representantes da provincia de Lugo. A imaxe... Creo que acabei, me parece. Sí. Vale, perdón, sigo despois. Sí, despois. Yo me voy a remitir única y exclusivamente a no solamente un medio, sino varios, del viernes 14 de febrero. No fue una periodista, fueron varios. Entonces, los que entendieron mal, muy mal. Yo tengo aquí, escogí uno de ellos, Tomé, insta a Por Viveiro a rectificar y promete inversiones por 1 millón. Este en concreto no es una periodista, es un periodista, ¿vale? No obstante, él dice, el máximo mandatario de los socialistas lucenses apuntó que en el marco de las negociaciones con Por Viveiro, para evitar una moción de censura y ganarse el apoyo de los independientes para lo que queda de mandato, Loureiro propuso investimentos concretos que mellorarían a vida dos cidadáns do municipio. Tomé apuntó a una potencial inversión garantida por parte del Gobierno provincial de algo máis d'1 millón de euros en 4 proxectos para o Concello, máis o que poidese recibir a través del Plan de Deputación de Cooperación con los entes municipales. Son actuacións o suficientemente importantes para que reconsideren a súa postura, alegou el dirigente socialista, que no concretó, sin embargo, cuáles serían esas inversiones, asegurando que a alcaldesa sabe cales son e a persoa indicada para se considera informar sobre elas. En todo caso, si mienten, aquí esto es como el que va por la autopista en el sentido contrario y dice que, bueno, que hai moitos tolos, vale? Ou estamos todos tolos, ou aquí hai uno que miente. El primero que miente es el señor Tomé, que daba vergüenza, como bien dice, acaba de decir Bernardo el otro día en el pleno de la Diputación, daba vergüenza escucharlo y negar la evidencia, porque ha negado una evidencia y nos ha mentido a todos y a todas, pero no al Partido Popular, nos ha mentido a todos los vivarienses. No, disculpe, es que además... Sí, no, claro, es que eso es lo que me decía usted. Ponlo, Saray. Ojalá. Ponlo, Saray. No tiene usted la palabra ahora mismo, no tiene usted la palabra ahora mismo, ¿vale? De orden, sí. Estoy en mi... No, y la orden hasta ahora lo tengo que administrar yo, ¿vale? Hasta ahora, vamos, yo que sepa, ¿eh? En todo caso, estoy en mi uso de la palabra. Yo a usted no le he interrumpido. Que corra el tiempo. Y me sobra el tiempo. En todo caso, quien nos ha mentido ha sido el presidente de la Diputación, a todos y a todas las vivarienses, y con él todos ustedes, el Partido Socialista y los colaboradores inmediatos, que es el Bloque Nacionalista Gallego. Y nos han prometido 1 millón de euros en inversiones. Y ha dicho que la señora alcaldesa sabía qué proyectos eran esos. Pues ilumínenos, díganos entonces cuáles son esos proyectos que iban a llegar a Viveiro en el caso de que no se celebrase la moción de censura. Díganos, ilumínenos. Ahora mismo, en su intervención, tiene la oportunidad de hacerlo.
Gracias. Usted Partido viene con su... Socialista. Vale, gracias. Usted viene con su guión, y lo acabo de decir, los 4 proxectos: semipeatonalización da travesía, humanización do muelle, arranxo das pistas rurais e a continuación da segunda fase das berrarúas de Magazos, pero que son os 4 proxectos que ustedes firmaron ca Xunta de Galicia e con Porviveiro, e que dixo públicamente que o ian financiar a Xunta de Galicia, xunto co 30% do Conservatorio, 300.000 euros, que a nosotros nos daban 100.000, é dicir, é que é o mismo que firmou a Xunta coa Xunta de Galicia, que dixo que ia financiar a Xunta de Galicia. Ustedes comprometéronse con Porviveiro. E despois de Porviveiro non lle vou dicir nada máis. Estou cansada de que Bernardo personalmente me desprestixe. Non vou entrar, non vou dicir o que eu penso del políticamente, por respeto á xente que ten ao seu redor. Estou cansa de decir, ten razón Miriam, con nosotros non esperou os 100 días de goberno, xa houve rogos no primer pleno que houve de goberno, é dicir, cada un que fai o que a Bernardo, pois non lle vou entrar ni a faltar o respeto. A Bernardo e a alcaldesa de Viveiro dice que é unha vergonza o que fixeron na Diputación. Eu non digo que non estaba, non sei se hubo risas, se non lles parece unha vergonza o que fixo o alcalde de Xove tratándonos de pase de modelos a Miriam e máis a min. Eso non é unha vergonza, eso parece que non se escoitou. Definitiva, nós, lóxicamente, vamos votar en contra, é dicir, era un acordo dentro dun contexto, un acordo dunha moción de censura con 4 proxectos que decíamos que, lóxicamente, buscaba a financiación da Diputación porque a Xunta de Galicia durante 15 anos do goberno do Partido Socialista non deu absolutamente nada. E a Diputación o que leva de 2025 leva dado do Concello de Viveiro 2 millóns de euros xa, sen trampas, sin contar os desbroces, sin contar os arranxos das pistas, que son titularidade provincial, sin trampas, non como fai a Xunta de Galicia, que conta as inversións da Xunta en Viveiro, pois con competencias en educación, en a Consellería de Pesca, é dicir, pois en todo o que non fai. Bloque Nacionalista Gallego. Nada, cando se trae como argumentario que pon a Voz de Galicia, pois pouco máis que decir. E un apunte de formación profesional, os nomes propios non se traducen, é Bloque Nacionalista Galego. Grazas. Gracias al BNG. Porviveiro, por favor. Eu decía anteriormente que a imaxe patética e nos dá bastante pena que se estes son futuros gobernantes da provincia, a provincia é normal que siga na posición a remorque en Galicia, que está a remorque tanto en Galicia como no Estado. É unha pena. Entón me dixo no pleno da Diputación que só se cumpría o asinado, pois que veña a estudiar a Viveiro se se cumpre o asinado ou non. Cando falan... quería comentar o seguinte. Eu creo que non acometí ningún insulto, só digo a miña opinión política en este momento, porque non é a miña forma de ser insultar. A nosotros insultáranos vostedes gravemente na moción de censura, o señor Tomé principalmente, xa o dirá o xudgado se hai delito ou non hai delito. Eu sigo esperando, e pedímolo aquel día, que o Partido Socialista de Viveiro nos pida desculpas a sabendas que todo eso era mentira. Apoyámoslos durante 14 anos, saben perfectamente como somos nós. Nós deixamos de apoiálos porque non cumpriron o acordo que estaba pactado. Pero en ningún momento insultamos, nin fomos por ninguén a nivel persoal e particular, como vostedes foron, tanto pola miña persoa como por Manolo en algunha ocasión. Seguimos agardando que desmintan esas acusacións e pola nosa parte, se non o fan, tanto vostedes como a BNG, que no seu momento tamén o fixo, nosotros non temos nada máis que falar, nin persoal, nin políticamente, con xente que nos insulta gravemente e que utiliza as redes sociais para amplificar eses insultos. Porque non é a nosa forma de ser. Nós somos de outra maneira, a vostedes totalmente diferente. E cando dice dos 4 proxectos a señora Loureiro, dicirlle o seguinte: a Deputación sigue podendo poñer 1 millón de euros, porque así a Xunta, ese 1 millón de euros, igual o podía emplegar noutra cousa, e axudaba ás veciñas e aos veciños de Viveiro. Pero é que isto de negar que eso se dixo é unha mentira de tal calado e tan grande que debería darlles vergoña, debería caer a cara de vergoña. Porque é unha mentira dun calado inmenso. Todo Viveiro o sabía. O sea, non hai a quen engañar. É que agora é desmentir, pero bueno, están acostumbrados a facer eso, agora convírtense en políticos profesionais, entón xa dá igual. Entón xa o povo vémolo un pouquiño menos. Entendes? Xa buscamos outra carreira noutros lados. Nada máis, gracias.
Bueno, está claro que lo que se va a votar aquí es intentar que la Diputación pues cumpla su palabra e invierta o destine para Viveiro 1 millón de euros en inversiones tal y como prometió, que está más que acreditado que los prometió. Y, hombre, ahora que está la exalcaldesa como asesora del mismísimo señor presidente, que de algo tan importante como el otro día para Viveiro ni siquiera estaba presente, es más, es que cobra por ello, no estaba presente, pero sí estaba presente, que curioso, que estaba presente como asesor del PSOE, estaba presente en la bancada de la Diputación, estaba presente el señor Fernández. Ese sí que estaba sentado detrás como asesor del Partido Socialista de la Diputación, ¿vale? A la alcaldesa de Viveiro, en principio, se le negó la entrada. Estuvimos esperando fuera. A pesar de que el día anterior esta alcaldía había tenido una reunión que no la quiso recibir porque a día de hoy no me quiso recibir. Cambié el día para firmar el convenio de la Semana Santa, les pedí que fuera otro día, que a mí me daba igual, iba otro día para hablar con el presidente y así ya, evidentemente, pues celebrar la reunión que hay que tener para pedir para los vecinos y vecinas de Viveiro, entre otras cosas, este 1 millón de euros, y no me recibieron, ¿vale? Le advertí de que al día siguiente, por favor, que yo iba a asistir al pleno y aún así se nos tuvo en la puerta esperando durante 1 hora hasta que conseguimos que se fueran alguien de los que estaba arriba y nosotros poder acceder, ¿vale? Pero ahora tienen ustedes la oportunidad, los 2 asesores de la Diputación y que además cobran como asesores de la Diputación. ¿Estoy mintiendo de que usted no estaba sentado en la...? Ah, bueno, pero estaba sentado en los asesores. No, como ciudadano no. Mire, escuche un momento, don Jesús. Mi grupo, aquel día, como no tenía espacio además, tienen reservados 2 sillas atrás para los asesores y pidieron expresamente si me dejaban pasar allí. Y no, porque solamente podían ocupar estos asientos los asesores. ¿Cuál es mi sorpresa? Que cuando consigo acceder como público, ¿vale? Le veo a usted sentado en las sillas de asesor de la Diputación. Entonces, usted puede explicar lo que quiera. Ahora, yo le he dicho lo que se me ha trasladado. Y usted estaba sentado allí. Entonces, entiendo que también cobrará, como la señora exalcaldesa, como asesor de la Diputación, ¿vale? En todo caso, lo que interesa es traer para Viveiro. Y ahora tienen ustedes la oportunidad de demostrar que la Diputación, que consigue más que la Xunta de Galicia, traigan ese 1 millón de euros y entonces nos callarán la boca a todos y a todas. Tráiganlo y yo seré la primera en agradecérselo. Y ya que tienen tan a mano al presidente, de paso, si quieren, voy con ustedes y me consiguen con enchufe pues una cita. ¿Sabes? Yo quería hablar por alusiones, que acaba de decir que no hay ninguna alusión porque ya terminamos. Ya está bien, secretaria, acaba de decir que no estuve en el pleno de la Diputación y quiero explicar por qué no estuve en el pleno de la Diputación. A mí no me tienen por qué explicar. Sí, porque usted lo dice. María, se acabó, ya se acabaron los turnos. Vamos a votar. María, cosas de del anterior gobierno. María. Vale. A ver. ¿Pasamos a votación? ¿Sí? ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Contaste, Mario. Queda aprobada. Moción do BNG de Viveiro para exixir unha sanidade pública digna na Mariña Occidental e medidas urxentes para o Centro de Saúde de Viveiro.
Tiene la palabra Miriam. Grazas. Bueno, Miriam o quen sea. O noso sistema público de saúde levános sufrindo un deterioro progresivo, resultado directo das políticas da Xunta de Galiza gobernada polo Partido Popular. A eliminación da área sanitaria da Mariña no ano 2018 marcou un punto de inflexión. A perda dunha xerencia e orzamentos propios abriu a porta á centralización dos servizos do Hospital Universitario Lucas Augusti e ao desmantelamento dos hospitais comarcais. A estrategia foi clara. Primeiro, eliminarnos as áreas sanitarias, despois, recortarnos os servizos con argumentos de falta de persoal e, finalmente, trasladarnos a prestacións a hospitais de referencia colapsándoos e xustificando así a externalización de servizos sanitarios públicos. Esta política provocou unha grave perda de calidade asistencial, con consecuencias especialmente graves para os colectivos máis vulnerables, persoas con enfermidades crónicas, maiores, mulleres e pacientes con problemas de saúde mental. A Mariña Occidental é hoxe a zona de Galiza con máis carencias sanitarias. En particular, a veciñanza de Viveiro leva case unha década sufrindo unha situación crítica que lembra as décadas dos anos 70 e 80 do século pasado. Antes da pandemia xa se practicaba a non cobertura de baixas e vacacións, mais a situación acadou un punto de colapso a finais de 2023, cando o Centro de Saúde de Viveiro funcionaba únicamente con 2 facultativos, dos 11 que conformaban a plantilla. Sen pediatra, con 5 consultas menos de enfermería e suspendendo as consultas ordinarias. Durante ese período, o centro sumía tamén a atención da veciñanza dos concellos de Ourol e o Vicedo. A presión social e a mobilización cidadá conseguiron a reposición parcial de algúns servizos, mais 2 anos despois a situación segue a ser inaceptable. A cobertura da plantilla médica está sempre por debaixo do 50%. Os tempos de espera para unha consulta poden acadar as 3 semanas. Hai veciñas e veciños que levan anos sen un médico de referencia. As citas asignan 5 minutos por paciente. Non se cobren nin baixas, nin permisos, nin vacacións do persoal. A atención nos centros de Ourol e o Vicedo rediríxese cada vez máis ao de Viveiro, sobrecargando os seus xa escasos recursos. A isto súmase o colapso da atención especializada no Hospital da Mariña, onde as listas de espera para consultas ou seguimentos chegan aos 5 anos nalgúns casos. A situación das prazas cubertas nas especialidades é gravísima. Só están cubertas 4 das 11 prazas de medicina interna. Hai un anatomopatólogo dunha plantilla de 3. Só hai un especialista en digestivo e un cardiólogo cando deberan ser 3 en cada caso. 3 radiólogos dunha plantilla de 5 e hai 2 prazas menos en uroloxía. Mentres tanto, a xerencia sanitaria continúa derivando pacientes á ULA con argumentos pouco convincentes, alegando criterios clínicos cando a verdadeira causa é a falta de profesionais. Isto é un problema de xestión e vontade política, non de imposibilidade técnica. Neste contexto, resulta ofensiva a última moda do Partido Popular de acusar de instrumentalización política a quen denuncia esta realidade. A xerencia chegou a pedir que se deixe de instrumentalizar a sanidade pública para xerar malestar entre a poboación, como se denunciar a perda de dereitos non fose unha responsabilidade pública e democrática. Aínda que a maior mostra do nivel co que se trata este tema por parte do Goberno galego foi a intervención do conselleiro de Sanidade nun foro en Vigo, onde afirmou literalmente: ¿que la gente mayor no sabe de tecnología? Y una mierda, con perdón. La gente mayor maneja la app del Sergas que te cagas. Estas palabras, que causaron un grande rexeitamento social, amosan o grao de desconexión e desprezo co que se están xestionando os servizos sanitarios públicos en Galiza. Fronte a esta realidade, o Concello de Viveiro non pode calar. É responsabilidade das institucións máis próximas á veciñanza denunciar este abandono e exixir solucións urxentes. Por todo o exposto anteriormente, o BNG propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galiza e aos Sergas a cubrir de inmediato todas as prazas vacantes no Centro de Saúde de Viveiro, tanto en atención médica como en enfermería, garantindo unha atención continuada, estable e de calidade. Segundo, exixir a recuperación do servizo de pediatría en condicións estables e suficientes para atender á poboación infantil de Viveiro e dos concellos limítrofes con garantías asistenciais. Terceiro e último, acordar o envío desta moción a todos os concellos da comarca da Mariña para promover accións conxuntas en defensa dunha sanidade pública digna, próxima e de calidade para toda a cidadanía. Partido Popular. Bloque vienen aquí y nos hablan de colapso, abandono, hasta llegan a hablar de estrategia planificada del PP para desmantelar los hospitales comarcales. Yo no sé si ustedes son conscientes de lo que están diciendo. Mire, para empezar, en Galicia se destinan a la sanidad 1.400 millones de euros más que el anterior gobierno del PSOE con el Bloque. Para ejemplificar el compromiso de este gobierno autonómico con el centro de Burela, que atiende a más de 70.000 personas,
La segunda fase de ampliación está muy avanzada y supondrá una inversión próxima a los 30 millones de euros. Una cifra que, por cierto, se aleja bastante, además de ese millón de euros de la Diputación que prometieron para Viveiro y ahora niegan a los viveirenses. Esta actuación incrementará áreas como urgencias, radiología, anatomía patológica, laboratorio, cirugía mayor, hospital de día, sin olvidar la primera fase de la ampliación que ascendió a una inversión de 19 millones de euros y modernizó áreas como la diálisis. Por no hablar de los 2 millones de euros en mejora de eficiencia energética o 2,2 en la adquisición de un nuevo TAC. Ahora hablemos del déficit de personal. ¿Hay déficit de médicos? Sí hay déficit de médicos, y especialmente de atención primaria, una obviedad. Pero hay déficit de médicos aquí, y por desgracia, en muchos lugares de Galicia y de España. Y este es un problema que, si bien afecta a muchos de los centros de salud y hospitales de nuestro país, se hace especialmente más patente y difícil en centros pequeños y más apartados, como es el Hospital de la Mariña o el Centro de Salud de Viveiro. Y este problema obedece a muchas cuestiones. Entre otras, por ejemplo, que los profesionales actualmente tienen un amplio abanico de elección de plazas y por muchas circunstancias, ya sea personales o profesionales, pues a lo mejor prefieren trabajar en un sitio que en otro. Por lo tanto, parece que lo más lógico es que las plazas ofertadas se hagan lo más atractivas posibles para que trabajen en las mejores condiciones. En materia de personal, ahora mismo están en marcha 2 procesos para incorporar a 24 especialistas a través de una oferta pública de empleo, sobre todo para algunas especialidades en las que es evidente que hay muchas dificultades para cubrir el servicio. Pero es que ustedes aportan datos que directamente no son ciertos. Solo están cubiertas 4 de 11 plazas de medicina interna. Falso. En este momento hay en plantilla 7, más 3 contratados para guardias, más 3 camayores vienen de Lugo todos los días, mientras no se adjudican las 3 plazas de la OPE. En total, 13. Hay un anatomopatólogo de una plantilla de 3. Falso. No son 3 plazas, infórmese bien, Miriam, sino 2. Y las 2 ocupadas. El último se incorporó hace apenas unos días. 3 radiólogos de una plantilla de 5. Falso. Hay 5 plazas y actualmente tenemos 4. La 5ª plaza se cubrirá con la segunda vuelta de la OPE. Y así todo, pero ¿qué más da? Aquí ustedes lo que vienen a enfrentar, a politizar, efectivamente a politizar todo, la lengua, la sanidad, sin proponer ni una sola medida realista y hacerlo con un tema tan sensible que nos incumbe a todos. Me gustaría incluir una enmienda, si puede ser, en la moción, Díselo a Miriam. para que el Gobierno central habilite plazas MIT en las especialidades más comprometidas. Si se incluye, nosotros la aprobaremos, votaremos a favor. Partido Socialista. Gracias. Bueno, pois, sí, os datos son moi bons, están aí nos folios, pero hai que falar ca xente, salir á rúa, falar ca xente. Incluso, seguro que algún concelleiro do Partido Popular sufriu algunha destas citas para pedir ao médico de familia pois 20 días, derivacións a Lugo, cando antes se facía en Burela, é dicir, todo está moi ben, ler, pódese ler o que poña o papel, pero hai que salir á rúa e falar cos veciños e veciñas porque cada un ten a súa historia. Nós, dentro do Partido Socialista, vamos a votar a favor, evidentemente. É público e notorio o que está pasando na sanidade da Mariña e, sobre todo, pois, tamén no Centro de Saúde de Viveiro. Estamos peor que hai 20 anos. Retrocedimos moitísimo en sanidade. Antes, consultas que facíamos en Burela, agora temos que desplazarnos a Lugo. Isto xa se sabía, xa auguraba, xa o decían tanto os sanitarios como a Plataforma Sanitaria da Mariña, cando no 2017 suprimiron a área sanitaria da Mariña e centralizaron todo en Lugo. Isto é o que se decía, por iso houve manifestacións na rúa, podémolo ver agora, non? Que que é un tema de organización, xa non só de médicos, é unha organización. Eu invito ao Partido Popular que vai ao Hospital de Burela a falar cos médicos,
e che dicen que o problema non é de falla de médicos, que o problema é organizativo do hospital. E evidentemente, coa supresión da área sanitaria da Mariña, pois acabou co rematar co hospital de Burela, que vai acabar sendo, se nade o para, un ambulatorio grande, porque todo está derivado a Lugo e incluso a Coruña tamén che mandan facer, cando o Lugo non hai, pois mandan para a Coruña. No Centro de Saúde de Viveiro, como xa dixen, o Sergas está obligado a dar unha cita para o médico de cabeceira en 48 horas, agora que cho den en 20 días é sorte. Para recetas ou para calquera consulta que lle queras facer ao teu médico, tes que esperar mínimo 15-20 días. Non hai un solo pediatra. Temos unha ambulancia medicalizada para toda a Mariña. Unha ambulancia medicalizada. Había dúas e quitaron. E hai unha para unha poboación de 70.000 habitantes en inverno, que en Brau se incrementa ata 30.000 habitantes máis. O sea, que se a un señor lle dá un infarto en Ribadeo, outro en Burela, a ver como fan, sortéano, porque é de punta a punta unha ambulancia medicalizada para toda a Mariña. Que non o digo eu, es que son datos que nos dicen a Xunta de Persoal, do Hospital de Burela, nos lo dicen pois, os médicos, os sanitarios, é dicir, hai que ir ali a falar. Non poña a mão así na cabeza, porque os datos están aí. Nada máis. Bloque Nacionalista Gallego. Por Viveiro. Ai, perdón, falta, sempre me sale. Ben, nós imos votar a favor desta moción, como non pode ser de outra maneira. Bueno, durante todos os anos da nosa historia sempre apoiamos todas as concentracións e manifestacións que hai neste sentido. Se ben é certo, encargáronse tanto o PSOE como o BNG de magnificar que faltamos ás dúas últimas, foi por cuestións persoais e profesionais, e mañá tamén que hai outra vamos a faltar, porque Manuel ten un viaxe a Portugal e eu teño un viaxe a Ourense. Entonces, nas seguintes vamos a seguir participando porque estamos a favor da defensa da sanidade pública da Mariña. Non hai que ser, bueno, as persoas daqui presentes e do noso concello que utilizan a sanidade, todos sabemos, e os que temos que usar máis a miúdo por cuestións familiares, sabemos que non está funcionando ben a sanidade na comarca, en primeiro lugar, no ambulatorio de Viveiro, que se tarda moitísimo en obter unha cita, e despois no hospital de Burela é certo a falta de facultativos. É certo que se fixeron reformas e demais, pero ahora hai bastantes anos tuvemos un debate aquí neste pleno que eu recordo que se falaba que, claro, vais a arreglar o hospital, vanse meter a inversión en arreglo do hospital, pero o problema non é arreglar o hospital, o problema é que vos haxa facultativos dentro dese hospital. É o problema que estamos tendo agora. Agora a espera polas citas é moi larga, hai profesionais que están absolutamente saturados, cando se vai a unha cita que non dan atendido porque teñen que atender en 5 ou 10 minutos a xente, iso é unha atención que pode considerarse deficiente. Entonces, nos vamos votar a favor da moción porque a sanidade pública eu creo que é necesaria, é un privilexio que temos tanto a nivel galego como estatal, ter unha sanidade pública que poida garantir pois a nosa seguridade e nada máis, votaremos a favor da moción. Mira. Ben, en canto á proposta de emenda non se acepta polo seguinte motivo, e é que para aumentar as prazas MIR, en primeiro lugar, ten que ser a Xunta de Galiza quen diga que quere aumentar as prazas MIR, e unha vez se diga que se queren aumentar, entonces o Estado poderá sacar a convocatoria máis prazas MIR se é a Xunta quen as pide. Por continuar coa última intervención por parte de Por Viveiro, pois é que é o exemplo máximo de hipocresía, o que non se pode vir agora ao pleno falando de defender a sanidade pública al máximo cando se está poñendo no goberno ao Partido Popular, que é o partido antisanitario que está destruindo a sanidade pública, e vostedes en iso son cómplices, vayan ás manifestacións ou non, están apoiando a unha forza que se está dedicando a facer cemento pero non a poñer profesionais, porque lle vou dar uns cuantos datos ao voceiro do Partido Popular. Mire, en canto aos orzamentos, vou dicir en que os incrementaron vostedes. Son 2023 máis de 117.000 cirurxías e 300.000 probas, sabe para onde foron? Para a privada. Máis de 3.000 millóns de euros foron destinados á sanidade privada, que non pública. Esos son os números que teñen que saber. Fala vostede de camas. Hospital da Mariña ten 156. Sabes cantas se pechan no verán? 40. Por qué? Porque non hai facultativos. E por outra parte, hai falta de médicos. Eu non vexo falta de médicos na privada.
O Hospital Ribeira Polusa de Lugo ten máis especialistas que o Hospital da Mariña. Ten 3 cardiólogos, 5 otorrinos, 9 traumas. Non hai falta de médicos. O que se está facendo é maltratar aos médicos e o que teñen que buscar é unha salida digna para o seu traballo. Dito isto, e remato xa, que os minutos dan para pouco, aquí hai unha cuestión e hai unha pregunta que se lle hai que facer directamente á señora Guimunde. Vostede ten que contestar e ten que decidir e ten que posicionarse. Se vai a seguir coa chaqueta da delegada da Xunta en Viveiro ou se vai a poñer a de alcaldesa para a veciñanza e defender a sanidade dos veciños e veciñas. E iso é algo que vostede ten que contestar e que ten que responder como alcaldesa de Viveiro. Yo contestaré cuando quiera, a lo que quiera y lo que quiera, no lo que quiera Miriam Bermúdez. ¿Vale? En todo caso, usted no me va a comprometer a mí ni con la sanidad, ni me va a dar lecciones de nada. Usted no da lecciones de nada, ni puede dar lecciones de nada. La sanidad es evidente que hay un problema. Hay un problema de sanitarios. Hay un problema de efectivos, y no solamente en esta comunidad autónoma. ¿O acaso no miramos en las demás? No somos idiotas. Lo que no vamos a hacer, ni pienso hacer, es utilizar, como está utilizado el bloque nacionalista gallego, de manera partidista y sectario, algo tan importante como es la sanidad para hacer política y destruir. Eso es lo que no va a hacer esta alcaldesa. Y no hay nada más que ver, cuando vamos a las manifestaciones, yo no veo ninguna bandera del PSOE, ni tampoco lo veo ni de Por Viveiro, ni la veo de otros partidos. ¿Quién lleva las banderitas? El bloque nacionalista gallego. Ustedes son los únicos que hacen política con la sanidad, los únicos que mienten, los únicos interesados en que la sanidad no se recupere, ni que hagan lo que hagan, ni la Xunta, ni cualquier otro gobierno, sea incluso el gobierno central, sea beneficioso para que los sanitarios y las plazas se cubran cuando y dónde se tengan que cubrir en sitios de difícil cobertura como son nuestro Hospital da Costa y como son este centro de salud. Ustedes son los que destruyen, ustedes son los negacionistas, se niegan absolutamente a todo. Y ustedes son los que están destruyendo la política con su mala política, con su rancia política y con sus malas artes y utilizando a los ciudadanos, como siempre, para tergiversar la realidad y destruir cuando no hay que destruir. Insisto y remato. Soy consciente, perfectamente consciente, como alcaldesa y como ciudadana, de que existe un problema de sanitarios, que como bien ha dicho mi concejal, y lo ha relatado bien, son datos, María, y esto te toca a ti, extraídos y visitados, porque esta alcaldesa se ha dirigido al centro de salud, se ha dirigido al Hospital da Costa, ha mantenido reuniones con ambos, incluso con la gerencia, pero no se ha hecho la foto. Claro, no se ha hecho la foto, como hacen algunos hasta sentados en las escaleras del cementerio. Como no se ha hecho la foto, entonces no existen las reuniones, ¿vale? Pues sí, hay muchas reuniones, hubo muchas reuniones, pero no me hago fotos, como se hacen los demás, tanto que predican. Y desde aquí, desde dentro, ir detrás de una pancarta no quiere decir que una esté a favor de la sanidad ni que esté haciendo nada por la sanidad, totalmente lo contrario. Incluso llegan a sacar a los médicos de las propias, ellos mismos, a los medios, y provocar ¿para qué? Para que los pacientes y que todos los que estén en el centro sanitario, en el centro de salud, dejen de atenderse cuando están trabajando. ¿Vale? Y algunas incluso no asisten ni siquiera cuando viene un consellero porque resulta que no están convocadas y después, ese mismo día, está detrás de la pancarta a las 11 de la mañana cuando debería de estar en su trabajo. Y tampoco está convocada, o una manifestación nos convocan por una convocatoria oficial. Entonces, aquí lo que estamos haciendo, como siempre, es manipular, tergiversar y, sobre todo, mentir. Y déjese ya de... Hay alguno, tiene razón Bernardo, que los bozales a veces deberían de ponerse más a menudo. ¿Votamos? ¿O tenéis una falta?
Teñen un segundo turno sí. ainda. Me Espera, dice, Pablo, Pablo. Sí, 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 Pablo. me dice la señora Loureiro, asesora en la Diputación, que hay que hablar con la gente. Mira, y créanme que se lo voy a decir con la total cordialidad, ¿eh? Quizás sea por cuestiones laborales, trabajo de cara al público. Hablo con mucha gente de este asunto y créanme que conozco el problema bastante, pero bastante mejor que usted, ¿eh? Pero de largo. Eso para empezar. Yo, sinceramente, yo no conozco a nadie de ninguna ideología que quiera que la situación de la sanidad vaya peor. Yo no conozco a nadie. A lo mejor ustedes, señoras y señores del bloque, piensan que los que no tenemos su ideología queremos que la sanidad vaya peor o que queremos destruirla. Pues ya le digo que no es así. Eso no es así. Y permítame también que le diga que solamente desde una perspectiva profundamente sectaria, como la suya, se puede pensar de esa manera. Por tanto, nosotros lo que les pedimos es que, aunque para el bloque sea una tarea ardua, una tarea complicada, que abandonen la instrumentalización política de todo, en este caso de la sanidad, que abandonen el sectarismo y la mentira, en un tema que, como ya he dicho antes, muy sensible, que nos atañe a todos los ciudadanos y a nuestras familias. Ya está, gracias. María. Vale. Bueno, pues perdona, Pablo, con todos mis respetos, parece que no la conoce, tal y como fue la primera intervención suya. Y con respecto a la alcaldesa, decirle que se reunió con la gerencia, me parece bien que se reúna con la gerencia, pero la gerencia la pone la Xunta de Galicia, el Partido Popular. Vaya a hablar con los médicos, con los sanitarios que están trabajando y te cuentan y te dicen, y no son de ningún partido ni nada, te cuentan la situación que están viviendo en el hospital. Y a veces es cuestión organizativa. Cuestiones organizativas. Evidentemente, faltan sanitarios, pero muchas veces es el recorte que está haciendo la Xunta de Galicia y concretamente la organización dentro de la gerencia del Hospital de Burela. Entonces, me parece muy bien que hable con la gerencia, me parece estupendo, pero habla también con los médicos, con los sanitarios, con los enfermeros, con las enfermeras, porque ellos también le cuentan de primera mano lo que están sufriendo con sus pacientes. Tuvimos hace unos meses la dimisión de Katy, que era médica de médica internista de Burela, explicó detalladamente. Yo creo que Katy, todos sabemos, sí estaba en el Partido Socialista, pero todo el mundo la quiere y la apoya. Explicó detalladamente lo que estaba pasando en el hospital de Burela. Y es una médico. Habla con Katy, que te cuente. Por eso se tuvo que ir a Vigo, porque era inhumano la situación del hospital de Burela. Por eso digo que a veces es bueno también hablar con los que están a pie de obra, ¿no? En este caso con los médicos y con los sanitarios en conjunto. Nada más. Por Viveiro. Ben, eu pediría a Miriam que se aclare, non? Porque primeiro nas redes sociales nos pon que non vamos ás manifestacións, ahora decimos que foi por cuestións persoais e profesionais que non pudemos asistir, pero ahora dá igual que vayamos porque, aunque vayamos, somos cómplices do Partido Popular. Entonces, aclárese vostede as súas ideas se quere. E ten bastante costume de decirlle á xente o que ten que facer, o que ten que pensar, e como actuar se non pensamos e actuamos e facemos como vostede considera oportuno. Pois nós, como lle dixen ao principio deste pleno, vamos seguir facendo o que nos dé a gana a nós. Non o que queira o BNG, nin Miriam Bermúdez en este caso. Eu creo que o Concello de Viveiro non ten as competencias de sanidade, me parece. Ou estou engañado? Porque aquí dice que somos cómplices da xestión da sanidade, non sei co Partido Popular, dixo anteriormente. E logo Mariña ten as competencias de sanidade en Viveiro e na comarca da Mariña e na provincia de Lugo, sendo alcaldesa, ou tiña a María anteriormente. Eso sí que é hipocresía pola súa parte, non? É dicir, haberá que actuar a quen ten as competencias, que neste caso é a Xunta de Galicia. Pois a Xunta de Galicia, nosotros decimos alto e claro que en Viveiro non hai médicos, que na Mariña ou en Burela, no Hospital de Burela non hai médicos e que é necesario que haxa médicos. Que se están equivocando con esta cuestión e que a teñen que corregir. Igual que fan vostedes, o noso é tan legítimo dicilo na casa de todos os veciños e veciñas que é aquí, ou dicilo detrás dunha pancarta. Eu fui moitísimos anos detrás dunha pancarta, seguirei indo cando considere necesario e oportuno e cando poida, entendes, manifestarme polo que considere oportuno eu, a título individual, a nosa organización política, que as decisións que tome no seu conxunto. Pero a sanidade non está xestionada polo Concello de Viveiro. Tampouco non podemos ser hipócritas nese nivel.
E aproveito este cacho que me queda, porque antes Mariña falou dunha cuestión das fotos. É que vostede, para ir á moción anterior un segundo solamente, non hai reunións entre tal, non hai reunións de seguimento do pacto. Sí que as hai, porque non hai a foto, pero hai as reunións. Para que lle quede claro, por se non o sabía. O que pasa que a veces, a nós, pois igual, podemos digamos, elexir a imaxe que queremos desenvolver, non? Nós por un lado e o Partido Popular, no seu caso, por outro. Podemos decidir o que facer ás veces que salimos nos medios de comunicación igual que fan vostedes. Vostedes consideran que teñen que salir absolutamente con todo canto fan todos os días a todas as horas? É lexítimo. Nós consideramos que temos que salir cando nosotros consideramos oportuno. É igual de lexítimo. É respetable tanto unha cuestión como a outra. Moitas gracias. Mira, Están moi nerviosos, ambos, Partido Popular e franquicia local, moi nerviosos. Miren, non hai máis proba máis evidente que coller a aplicación do Sergas, abrila e intentar coller cita para o Centro de Saúde de Viveiro e ver o que pasa. Tenemos que agardar mínimo un mes para ter unha cita. Polo tanto, estamos moi ben. Temos unha sanidade estupenda xestionada polo Partido Popular, tal e como defendeu o señor voceiro do Partido Popular. Nada máis. votamos. Sí. Votos a favor? Claro. Vamos. Por favor. Por favor. El público no puede hablar. Por favor. Por favor. No sé quién empezó, pero no puede hablar. Ni usted ni ella. No pueden hablar. Por favor. Terceira parte. Dación de conta de resolucións da alcaldía. Punto 1. Segundo punto, dación de conta do informe de información económica e estabilidade orzamentaria, período medio de pago morosidade correspondente ao primeiro trimestre de 2025. E no terceiro, rogos e preguntas. María, Partido Socialista. Tenemos 3 ruegos. Gracias. Boa tarde a todos de novo. En anos anteriores, os diferentes equipos de goberno estaban pendentes da ornamentación e limpeza de espazos que son moi frecuentados por viandantes, como poden ser o Paseo da Circunvalación de Viveiro ou o Paseo Marítimo ou o Espigón de Covas. Como xa que está rematando a primavera e nos estamos acercando ao brau, e nos sitios citados existe moita maleza, como se pode ollar nas fotografías que se acompañan, en base ao citado creemos necesario, e por elo rogamos á alcaldesa realizar as xestións oportunas para que se proceda a maior brevedade posible a limpieza dos laterais das citadas zonas. Grazas. Chuso, No, xa, queres decir algo? no, digo, xa contestou, non? Ah, vale. Tomamos nota, eu xa tomei nota da nota que toman ustedes. Correcto. Non hai problema. Pasas al segundo? Sí. A Rúa dos Castros en Celeiro, coñecida popularmente como a Calexa, presenta un aspecto deplorable e de abandono. En canto a verdín e limpieza se refiere, como se pode ollar tamén a imaxe, aínda que son en blanco e negro, pero vese a maleza, vese a porquería. Desde sempre se viñan chorreando as rúas, e sobre todo as das zonas sombrías como o caso. Así mesmo temos queixas de varios veciños de Celeiro de que non se limpan as rúas en Celeiro coa frecuencia que sería necesaria. En base ao citado, creemos necesario, por eso rogamos á alcaldesa realizar os trámites oportunos para que se proceda ao chorreo e limpeza da citada rúa a maior brevedade, así como xestionar coa empresa concesionaria da limpieza de rúas para que se realice unha limpieza máis regular nas rúas de Celeiro. Gracias. Contesta. Sí. A ver, doucha razón con que a Calexa está feita unha porcallada,
Eu visitei a Calexa fai, non sei, un par de semanas co encargado da empresa de limpiezas de FCC. Unha calle que tú sabes que eso se fixo con hormigón impreso, que tampouco a obra se ejecutou moi alá, e iso dá pé a que se acumula porquería, aparte deste tema concreto da humedade, do musgo que se forma nas calles, é genérico en todo o Viveiro, non é só ali. Nas zonas sombrías é moi habitual que pase isto. No caso concreto da Calexa, me parece que estaba limpiando hoxe. Me parece que empezaron a facer a limpieza con auga a presión no día de hoxe. A limpieza con auga a presión vense realizando de forma recurrente ao longo de todo o ano, na Calexa e máis noutros sitios. Según me comentan da empresa, da FCC, no que levamos de ano van máis de 66 xornadas de limpieza con auga a presión. Estas xornadas, aínda que son apreciables, considérase que son insuficientes ante os problemas de humedade, como che comentaba, que presentan moitas rúas, sobre todo no casco histórico. Pero tamén de outras ubicacións, como pode ser Celeiro, en Covas. Pero como vostede tamén é coñecedor, no prego de prescripcións técnicas non se fai ningún tipo de referencia ao servicio de limpeza con auga a presión. É un prego que está vigente, que sacaron ustedes na súa época, liderado por ustedes, e que establece unhas frecuencias mínimas de barrido manual con brigada, barrido mecanizado, baldeo mixto e barrido manual de repaso. Pero non fai ninguna referencia á limpieza con auga a presión. Únicamente indica o seguinte: adicionalmente, los licitadores deberán desarrollar y garantizar en sus proyectos los servicios de limpieza destinados a la limpieza de mercados, mercadillos, festivales, zonas de ocio, Semana Santa, etc. Por tanto, o servicio de auga a presión queda a expensas das ofertas presentadas de cada licitador e pode resultar insuficiente para as necesidades reais das rúas do municipio, mas tendo en conta, como dicíamos, a problemática que ten o casco histórico. O mismo ocurre que as frecuencias de barrido manual, que aquí no prego se está reclamando máis frecuencia de barrido manual en Celeiro. No prego que vostedes levaron de prescripcións técnicas que levaron a concurso, se indicaba unha frecuencia mínima de barrido, no caso de Celeiro, de 3 veces por semana, en temporada baixa, 4 veces por semana en temporada media e 5 veces por semana en temporada alta. A oferta do licitador de FCC mellorou as frecuencias mínimas en temporadas media e alta, igual a frecuencia mínima en temporada baixa. Tamén me gustaría facer referencia aquí que polo feito das obras, houve calles que non se barriron porque estaban en obras, pois que tocaba obras se limpiaron. Tamén generou protestas de vecinos de Celeiro, como é lógico. Pois xa está solucionado. Doulle razón no que dixo do que é o hormigón impreso. Eu non estaba de acordo que se fixera esa obra así, pero os técnicos obviaron que sí. Primer punto. Eu xa lle lo dixen, ademais, porque somos conocedores do asunto, se non se podía facer toda ca subvención que había, pois había que facer dúas fases, que máis daba. Pero polo menos que quede ben, e non volver outra vez ahora ali e levantar todo outra vez. Oi, quedou polo menos o alcantarillado de auga, quedou, como se dice, polo menos metido os tubos, e quedou xa nova para que non rompa, que tamén rompía de cada pouco. Pero o que é o suelo en sí, a verdade é que non é o máis axeitado para aquela zona. E, sobre todo, como vai marcado, como se foran adoquís, pero non son adoquís, pois, ao final, métese aí a suciedade, non? O que falaba vostede do prego, eu podo lle dicir de primeira mão porque eu fui un dos que estuve ao frente do tema cando se licitou, non? Nós queríamos un contrato full, limpieza de playas, outro trator, etcétera, vale? 7 días á semana de limpieza, 7 días á semana de limpieza e de recollida, pero subía 1.800.000 euros. E desde aquela dixeron de intervención, hai que baixar, vale? Eu, desde logo, non dixen unha palabra de que hai que baixar isto, hai que baixar aquilo. Os técnicos, algún técnico do Concello que estuvo presente en esas reunións técnicas, pois dixo, oye, tal, é que en ningún sitio de Europa se limpa 7 días a semana. Moi ben, me parece ben. Pero aquí seríamos diferentes. Tuvemos que facer unha modificación
máis adiante do tema dos domingos, porque quedaban fora tamén, verdad? Cando sabemos que, pois, por é o que hai cando hai movimento de xente, sobre todo os fins de semana, pois é cando hai que ter limpio, e barrer, limpiar, recoller, non. Entonces non se sacou así a show, foi un criterio técnico que se dixeron, pois en temporada baixa 3, en temporada media 4, en temporada alta 5, que efectivamente se fai. E o tema do chorreo, perdón, xa me pasei, pero o tema do chorreo era solo falando ca empresa, e dicía, miñoich, vanos facer aquela calle, vanos facer a outra. E senón, pois por parte do Concello, buscábase para facer ese traballo. Non había outra. Lógicamente, como todo é mellorable, no próximo pliego, a ver se poden incluílo, e así xa queda todo recollido. Gracias. Suso, darás máis razón se un veciño che reclama máis frecuencia nos barridos ou na limpieza e tú és responsable do pliego, tamén se lle pode explicar, se pode facer pedagogía e explicarlle, mira, o contrato é o que é e veñen tantos días. Digo eu, porque está claro que os recursos públicos son limitados, non son ilimitados. Todos querríamos un servicio de limpieza de 3 millóns de euros ao ano. Pero podemos pagalo? Non, non podemos pagalo. E tamén as queixas hai que recollelas, pero tamén hai que facer pedagogía do que pode ser e o que non pode ser. Todo é mellorable, sí. Pero bueno. Vamos co último. O acceso que vai dende a circunvalación para cruzar polo paso de cebra que acceda a Misericordia, o sea, máis ou menos na zona onde estaba a Opel, un pouco máis hacia o puente de Novo. Debido ás choivas quedaron ao descoberto moitas pedras co peligro que leva para as persoas que diariamente usan, pois é o único paso para ir andando hacia Vieiro ou a Misericordia. En base ao citado, creemos necesario, por rogamos a alcaldesa realizar os trámites oportunos para que se proceda a maior brevedade posible do arranxo do citado acceso. Gracias. Tomamos nota, Suso. Suso, estamos mirando también, de paso, te digo, tema de la rotonda de la Misericordia, de ampliarla. Entonces eso iría incluido, claro está, en el tema, vale. Pero, digo, o que lles pido non é unha obra costosa, é botar un pouco de ahorra No, pero tal como estaba. es algo que se está... Era momentáneo, non máis. Que se está mirando, entonces, bueno, lógicamente non vamos a facer agora aí un sendero bueno para levantar todo. Como dixo o seu compañeiro, tomamos nota. Tamén. Tomamos nota. Gracias. Bloque Nacionalista Gallego. Ben, como concelleira de Medio Ambiente no anterior goberno, activouse e adxudicouse o contrato para a retirada de vehículos abandonados das rúas de Viveiro. A empresa encargada, Desguace Serbón, comezou con a primeira fase na que foron identificados 27 vehículos para a súa retirada. A presenza destes vehículos en estado de abandono supón un problema evidente para o medio ambiente, a seguridade viaria e a ocupación indebida do espazo público. Ademais, esta retirada xera un ingreso para o Concello, 199,65 euros por turismo e 242 euros por furgonetas todoterreo, remolques ou caravanas. A día de hoxe, moitos destes vehículos continúan nas rúas, polo que rogamos que se informe con detalle do listado actualizado de vehículos identificados como abandonados e do estado de tramitación de cada un deles no proceso de retirada. Grazas. Pois sobre este particular, a información que temos é que hai ou había 17 vehículos todos con expedientes administrativos abertos. 5 destes vehículos foron retirados por os seus propietarios. 2 vehículos foron retirados pola empresa ca que temos o convenio. 2 están pendientes de retirada. 7 están publicados no BOE e se esperan retirar na segunda quincena de junio por prazos legais. E hai un vehículo que está embargado por a Tesorería General de Seguridade Social. Se lle fixo consulta para ver como se procedía con ese vehículo. Isto é un tema vivo. Hoxe, por exemplo, a Policía Local pasou nota de outro vehículo que se incorporaría a este listado, o cual hoxe serían 18, pero un que se incorporou hoxe, entonces por ahora non se fixeron os trámites administrativos oportunos. Grazas. Continuo. Sí. O seguinte rogo ten que ver coa situación da pasarela do Paseo de Porto Chao. Como concelleiro responsable da área de Medio Ambiente, Parques e Xardíns no anterior mandato, unha das prioridades foi buscar solucións ao mal estado da pasarela do Paseo de Porto Chao. A pesar das limitacións orzamentarias, levándose a cabo actuacións como a reparación ou sustitución das táboas deterioradas, así como a instalación de bocas de auga para o baldeo da zona, unha tarefa que, por certo, xa se podería estar realizando antes da chegada do inverno para garantir unha mínima limpeza e salubridade.
Xunto con estas melloras puntuais, traballamos na xestión do máis importante, a necesidade dunha intervención integral. Por iso, mantivéronse varias reunións co Servicio Provincial de Costas e na última delas, como visita conxunta ao paseo, conseguiuse o compromiso por parte de Costas para cometer a renovación completa da pasarela. O mal estado da estrutura é hoxe máis que evidente co conseguinte risco para as persoas usuarias, ademais da imaxe de abandono que transmite unha das zonas máis transitadas do noso paseo marítimo. Por todo isto, rogamos que se informe no pleno das actuacións previstas a curto prazo, do estado actual de intervención comprometida por parte de Costas e dos trámites ou contactos que se teñen mantido dentro do Goberno Municipal con este organismo para dar seguimento á actuación comprometida. Grazas. Nota do ruego que vostede presentou. Ben, entonces, se non se dá ningunha resposta, tendo en conta que se tivo rogo con antelación, que se pode entender, é que non se fixo ningún contacto con Costas, que non se está tramitando ningún tipo de reparación a corto plazo e que vamos a seguir tendo todo como está, porque se non se dá ningún dato, o que entendemos é que non hai nada feito, claro. Estamos tramitando a mañar a pasarela que vostede puido ter amañada completamente en 2 anos e nosotros Ano en 3 meses xa estamos facendo o que podemos, vale? Gracias. De todas formas, Miriam, para completar la respuesta, hablas de que había un compromiso por parte de Costas para cometer la renovación completa de la pasarela. Yo también me he reunido, aunque no hay foto, con el de Costas, con José Miguel Esteban Dols, y nada sabe de esto. Lo único que me ha trasladado y sí que me ha completado es el estudio o un previo de lo del paseo de Covas. De ese proyecto sí que me ha enseñado unos planos del paseo de Covas. Pero concretamente de este compromiso, absolutamente nada. Igual que digo una cosa, digo la otra. Vale. Podo intervir un minuto, por favor? Sí, dime. Ben, bueno, do paseo será o das dunas, o da rexeneración dunas de Covas. Sí. Pois o señor director xeral de Costas, José Miguel Esteban Dols, comprometeuse nesa visita que eu estou citando a con fondos de reparación anuales que teñen orzamentados, sin proxecto de ningún tipo, simplemente para reposicións e reparacións, comprometeuse a facelo cos orzamentos do ano 2025, a reparación integral da pasarela, así que pode vostede tirar dese acordo, porque sí que estaba. Vale, de todas formas, si eso es así, debería de estar en los presupuestos del año 2025 del Estado y no están. Vale. No, é de mantemento. Non é unha partida nominativa. Vai na partida de mantemento xeral que ten. De Costas. Claro. Vale, pero me dice que no hay nada. Yo más no puedo decir. Bueno, pues... Bueno, aí Y Costas está diciendo que no hay nada y no hay ningún compromiso y desde el Concello no hay tampoco nada comprometido documentalmente, pues evidentemente yo no le puedo decir otra cosa. Igual que le estoy diciendo que me ha enseñado los planos previos, o sea, un estudio previo del proyecto de la regeneración de la playa de Covas. Eso sí que lo he visto, es un previo, no era ni un proyecto todavía, pero eso sí que lo he visto. Ahora, de esto en concreto, nada de nada, ¿vale? Pois agardamos que como dentro da súa labor como alcaldesa tire por ese compromiso e lle exixa, porque quen é o titular desa pasarela ao fin e ao cabo é Costas. No puedo exigirle porque en este momento, desgraciadamente, está de baja. Y no hay forma de comunicar. Imposible. Tienes outro, no? Miriam. Sí, temos un terceiro. O Grupo Municipal do BNG, consciente da importancia de contar cunha normativa actualizada que regule a venda ambulante do noso Concello, levou a cabo un traballo de elaboración dunha nova ordenanza reguladora de espazos públicos dedicados á venda ambulante do Concello. Este traballo desenvolveuse desde a Concellería de Mercados de BNG, incluindo consultas cos preceiros dos mercados semanal e quincenal, co obxectivo de crear mercados atractivos que dean resposta ás necesidades tanto dos preceiros como da veciñanza. Froito deste proceso, redactouse unha proposta de ordenanza adaptada á situación actual e á normativa vixente. Compre lembrar que a ordenanza actualmente vixente data do ano 1995, polo que resulta claramente obsoleta e insuficiente para dar resposta ás necesidades actuais do sector. Isto ten como consecuencia directa a perda de ingresos para as arcas municipais ao non existir un control efectivo sobre as licenzas e autorizacións e a falta do cobro das taxas correspondentes aos preceiros. A nova normativa responde ademais a unha demanda reiterada dos propios preceiros, pois en un regulamento calquera pode aparecer no mercado e vender o produto que si antolle sen control ningún.
O Bloque deixou redactada unha nova ordenanza que establece unha mellor ordenación estética dos postos, regulando a venda ambulante en diferentes modalidades, mercados fixos e desmontables, feiras ocasionais, así como a venda ambulante mediante camiños ou vehículos tenda. A nova normativa atende ás peticións dos parceiros, perfilando tamén que artigos se poden vender e cales non, actualizando, por exemplo, tamén o mercado semanal que anteriormente fixaba 4 días de mercado á semana e agora quedaría no xoves e o sábado como proba, pois era unha demanda máis ben das señoras de banqueta. Respetar a celebración dos mercados en días festivos, que o que se estaba facendo ata agora era adiantalo cando o festivo caía en xoves, respetando, iso sí, o 1 de xaneiro e o 1 de maio. E os lugares correspondentes aos distintos mercados, o semanal na Praza Maior, o mercado de Celeiro, o mercado especial das Flores tamén na praza e o mercado quincenal coñecido como Corte Inglés. Neste último caso, pois era necesaria a autorización da AXI, que xa que se atopaba, pois ese mercado estaba na variante sen permiso, o que impedía a súa regulación. Esta autorización, que foi o que demorou a redacción definitiva da ordenanza, pois foi finalmente obtida polo Bloque durante o seu período no goberno. Paso previo a regularizar a situación deste mercado, xa con autorización xa pode haber un regulamento, e posteriormente buscar unha ubicación máis céntrica, que é outra das demandas que ten este mercado. Así pois, a nova ordenanza quedou redactada e pendente únicamente de elaboración dos modelos anexos e dos planos correspondentes ás zonas destinadas á venda ambulante. Por todo o anterior, o Bloque roga ao actual Concelleiro de Mercados que complete os trámites necesarios para a súa aprobación coa maior axilidade posible e que informe, por favor, neste pleno dos avances realizados ao respecto. Grazas. Referente a esta ordenanza, é unha situación parecida a que había ca ordenanza de animais. Estaba todo feito, só había que saber onde se iba a facer. E neste caso, a demanda dos comerciantes, como ben sabes, é facer os mercados nun sitio que non é propiedade do Concello, de titularidade de Costas. Esperamos que cando en julio se produzca o traspaso de competencias á Xunta de Galicia, pois podamos dispoñer deses terreos por parte do Concello. Na ordenanza tamén recolle certo a evolución deses mercados. Os mercados nos últimos anos evolucionaron hacia venta en camións, os que máis produtos teñen á venta fano en camións, e penso que cabe unha reflexión aí si é seguro, si é bon meter esos camións na plaza. Eu penso que aí tendríamos que falalo entre todos, facer unha xunta de portavoces referentes a isto e valorar. Eu penso que evolucionou hacia unha cousa que é insostible telo aquí, pero necesitamos un sitio alternativo. A igual que tamén na vosa ordenanza facer referencia a uns pesos máximos que seguramente prohibirá a participación dos actuales vendedores, porque se pasaría. Entonces, estamos traballando en eso, pero necesitamos uns terrenos acordes para que se poida desarrollar esta actividade. Sí, ese, é unha demanda xa de moitos anos, e por iso, sobre todo, os da praza si queren ir para os xardíns, e os da variante querían ir ao Lodeiro, ou tamén outra opción é xardíns. De todos xeitos, os da variante, o problema que temos con todos en xeral é que non hai control agora mesmo de autorizacións. Entón, para realmente ordenalos despois, primeiro hai que saber cantos vamos ter. Con xeito, o sea, paso a paso. Eu polo que estou vendo, primeiro que sí que agardaba que me contestara o Concelleiro de Mercados, e sí que agardaba que se falara realmente cos praceiros. Porque esta demanda, a ver, hai moitas máis demandas que esa, que non realmente da ordenanza está feita. As decisións que faltaban, porque eu vin que sí que pensei que xa estaban actualizadas, por exemplo, o do mercado os xoves e os sábados. Pensei que xa quedara logo o tal, e sí que está pendente de modificar, como hai 2 ou 3 cousas, pero quero dicir, as decisións están tomadas, están faladas con eles. O que sí que falta é finiquitala para logo chamalos e reunirse con eles e consensuala xa con eles, porque sí que se lles consultou,
pero hai que acordar o texto. Realmente o da ubicación ao final é que vai ser o último, porque primeiro hai que empezar polo primeiro. E os da variante, pois primeiro terán que quedar na variante e despois, cando este todo funcionando, pois buscarás unha ubicación. Porque empezar a casa polo tellado non se pode. Entón, pois eu a verdade é que pensei que me iban dar algún avance máis neste sentido. Nada máis. Bueno, agardaremos. Volvo a decirvos o mismo que vos dixeron antes. Que non faga fotos que non se faga fotos con todo o mundo non significa que non se fale con todo o mundo. Se fala con todo o mundo. Sí. No, eu tampouco fixen fotos cos praceiros, pero hai que saber. Estás dicindo que non falamos con eles e falamos con eles con frecuencia, ademais, con todo o que podemos. En todo caso, iría, claro, hai que valorar todos os mercados, non solamente este e aquel. Reunidos con ellos, un representante de ellos, quedó en que iba a hacer una valoración precisamente de lo que estás diciendo, que una valoración, o sea, un estudio de lo que miden cada uno, de lo que ocupan, porque evidentemente si no tenemos esa valoración no sabemos dónde se pueden ubicar, ¿vale? Porque yo entiendo que ahí abajo a lo mejor no cabían todos, entonces había que buscar otra fórmula, independientemente de que ese espacio que a día de hoy es de costas llegase a revertir al concello y nos lo cediesen, pero a lo mejor no cabían todos ahí. Entonces, en ese paso están haciendo la valoración, ¿vale? Y la medición del espacio que ocupan los que hay actualmente, pero también hay que dejar por si viene alguno más, claro, porque esto no es meter a los que hay y luego no dejar que nadie más ocupe. Y ese espacio de aquí creo que no era suficiente. Sí. Agora que sí que teño algo máis de información. Pero realmente non se podería intentar aprobar a ordenanza cos espazos que están ocupando agora mesmo para poder regular e que se poidan cobrar as taxas e que eles tamén estén máis protegidos legalmente. E logo xa a posterior mirar de reubicalos cando xa saibamos todo mellor cantos vai haber, cantos van ter unha autorización, cantos... Te contesto también a eso. Es que el lugar que están ocupando ahora mismo tampoco es del concello, es de la ASI. Entonces hemos solicitado a la ASI la cesión de ese terreno. Cuando se tenga la cesión de ese terreno, entonces tú puedes incluirlo en la ordenanza. Mientras no sea nuestro, no podemos aplicar una ordenanza y cobrar en un espacio, cobrar una tasa en un espacio que no es del concello. Pero sí que se ha solicitado la cesión de ese espacio a la ASI. Entonces, cuando se tenga, sí que se puede incluir el ordenado. E coa autorización temporal non se pode cobrar a taxa? No. Que Bueno, eso es lo que dicen los técnicos, ojo, yo claro, me remito a eso. Vale. Teñamos entendido o contrario. Vale. Bueno, ¿hay alguno oral o marchamos? Nós temos un oral, se pode ser. Sí. As escaleiras que suben desde a Plaza de la Unión hacia o xudgado estaban valladas, tanto por abaixo como por arriba. Pero eu creo que a xente apartou as vallas e siguen utilizando. Entonces había un problema con os cascotes que non sei se está solucionado. A xente apartou as vallas e estás utilizando as escaleiras. Entonces era para que rogamos que se comprobe se o perigo está xa non existe, entón que se retiren e que a xente utiliza as escaleiras con normalidade. Gracias. Vale, preguntamos porque non tiña constancia deso. Vale. Algo máis? A máis? Bueno, pois levantamos a sesión. Hasta a próxima. Boas noites.